Como xa saberedes, a vosa compañeira Paula Fernández leva desaparecida dende a noite de Entroido. A sarxento Portas está aquí para facervos unhas preguntas. Quen de vos estaba na festa? A ver... E o tema de hoxe é... O efecto dos cogomelos alucinóxenos! Hostia, ese vídeo, tío. Qué rulo, qué rulo, qué rulo. Enviado. Oi, Paula, queres unha estrela porno? Meteo Galicia informa de que as nevadas vanse intensificar. Tú és unha das mellores amigas de Paula. Comentouche se tiña algo que lle preocupase. Non, nada. Con este tempo, cada hora que pase é crucial para topala. Igual o vídeo axuda a saber o que lle pasou. Deixa de rayarte co do puto vídeo. O último en falar con el o día da festa fuches tú, mano. Non me acordo. ¡Paula! ¡Paula! Colliña! Colliña, para onde vas?